Animado non o fai ainda mal. Pero claro, cando te fan unha presentación de moito bombo, despois un non pode fallar. Vou resumir o que eu fago, porque dixo nun xantar Isaac Díaz Paz, en paz descanse, a única vez que eu teño ocasión de poder falar con ele, levar un libro da súa biografía, deron e dixenlle, dedíquello a este rapaz que se dedica a contar contos. E mirou para mí e escribeu, dime que contador de contos, serás contador do que hai. E efectivamente, eu non fago outra cousa que contar aquelas cousas que eu teño escoitado, e o que eu sempre fai é destilar, non vale todo. Eu calculo que para contar unha hora hai que ter escoitado máis de 1000 horas, e eu seguro que as levo escoitado, e despois desas 1000 horas ainda as hai que enlazar, que non vale de nada. Falaba antes aquí con Manuel que unha sesión de contos así como un cesto de castañas ou como un xantar non vale ser plato tras plato, senón que os platos teñen que ver uns cos outros, porque senón o ben non presta a comida, o ben non entendo moi ben que é o que fai. Vou contar un conto. Ese home que vai arando en tiempos fue un novio mío. Non atende nin as cancións, manda. Y ahora voy muy contenta del brazo de mi marido. Y este é unha regueixa, respondía o que estaba arando. Quieta aí, madre, que xa vai por mí. E xa non digo todo o que veo despois, porque é unha regueixa moi bonita, moi afinada, que a cantaba o Cego dos Vilares, que hai pouco tuve eu a sorte de facer a intermediación entre as pezas que el cantaba con contos sobre a vida que el levou e sobre o que era, por exemplo, ir ás feiras, que era onde el gañaba para comer. Eu traía un listado que quería contar e non o vou respetar, porque aquí Manuel, coa súa boa vocación de contador, doume un montón de citas, tuve que decoutar para non interrumpir durante que eu contaba para dicir, ai, iso tamén non pasou a mí. Cando falaba da caña, eu traballei durante 10 anos nunha residencia. Unha das mulleres que estaba ali díxome que sendo ela nena chamárana porque lle morrera o pai a unha compañeira, e daquelas os velatorios eran de toda a noite, e ás 12 da noite pasaron unha bandexa de carne, e claro, ela estaba con grupo das nenas que eran as compañeiras dunha das fillas do finado, e claro, non colleu ninguna, me cago nos rapaces. Dicía o home Herodes, que gran pedagogo, vos sabedes o que facía Herodes cos rapaces? Dáballes escuela, pero non iban máis adiante, quedábanse unha lección. Vide para aquí, que vos vou contar un favor despois. Aparte, teño aquí unha cousa que vos vai chamar a atención cando vos la enseño. Está detrás desta mão. E que será? A vez de lo saber. Agora va. Esta muller pasaron de bandexa coas copas de caña e non houve unha nena que collera ninguna, pero a unha da madrugada volveron pasar, e a muller que levaba dixo collede que a noite é moi longa. Entón ela estaba de primeira e colleu unha copa, pero claro, ninguna das compañeras colleu, e todas as compañeras estaban mirando para ela que facía a copa, e ela veuse tan comprometida e tan nerviosa que sei que dixo, deixe no ano. Pero ela dixo así, pero
Eu hoxe vexeme aquí en capacidade de contar contos dos que a mí máis me gusta, porque evidentemente non está presente o cura. Sí ou non está. O outro día, contando nunha parroquia, empecé contando unha cosa moi inocente de curas e de repente a xente empezou a rir dunha maneira fora do lugar. Dixen eu, pois se rin así, por isto que non farán por outro. Pois é que acababa de entrar o cura. E xa me tuve que contar. E non te vi, pero o outro día pasoume tamén que contando unha comida estaba o cura. E non lle gustou, eu contei. Non lle gustou nada. Pero fui lle dar a mão ao final. Eu non quería dar. Negaba. E claro, eu fui lle camar as costas. Caralho, e xa o home, toma, e daquela máis fora para que non lle petara, E dixe, gustaron os contos. Para ver se a palabra conto tiña algo para ele. E díxome tamén, pudeste falar algo ao alcalde. E eu xa sabía que estaba entre o público. E dixen, ya, pero estaba. Dixo, sí, ali o tes. Dixen, bueno, pois só hoxe queda po ano que ven. E xa non dixe máis nada, pero se non está aquí o cura, vou contar cousas moi que a mí me gustaron moito, moi pequeniñas. Díxome a mí un home en Vimián, contando eu ali nunha boda. Cando rematei veo a mí, colleume dun brazo e díxeme, se todo o contaxe dos curas non che nada. Dixo, eu sonche, onde me dixo que era? De Goián. De Goián, que queda lá para a zona de Vigo, para a zona dos Salmés, non? Dixo, podoche asegurar que o cura vello de Goián o domingo prefire perder a misa que perder de ir ver xogar o Goián de Alevíns, porque lle xoga o neto. Dixe, xogando o neto prefire perder a misa. E outro día, mire como se van enlazando todos estes temas, porque contei yo unha muller a dar a mí e díxome, eso non é nada, porque aquí houve un cura que engañou, non engañou, tiña engañada a toda a xente, a toda a súa freguesía, porque lles dixo que ele tiña por heranza o dereito de pernada. Usted de pernada. Que era o dereito de pernada, era aquele dereito que tiñan algúns nobles de se deitar unha moza o día do casamento antes que se deitara o marido. Ese era un dereito histórico que viña da Idade Media. E este cura tiña convencida a xente de que é verdade. É unha boda que fixo nunha parexa, díxolle a moza ao mozo, se por algo, me amar, casármosxe contigo, é por meter que deitar esta noite co cura. E díxolle o mozo, non te preocupes, ti deixame a tua roupa, que vou eu no teu sitio. E foi. E o domingo seguinte, o cura dixo na homilía, pai, que te der fillas, casade as de novas, que despois botan o grego. Gustou de novo. Pero claro, non entendía como era posible que todos os casos de curas que eu cheguei a coñecer, porque eu cheguei a coñecer curas vos, pero que os casos que teño escoitado deles foron todos malos, non o entendía. E dicíame miña avó, mira, é que os curas cobrabanche antes diezmos e primicias. De cada 10 partes dunha casa, unha era para eles, e a veces era unha fila. E a primicia non era o que ti quixeras dar, era o que eles escolleran. Se tiñas unha niñada de rancho, non valía que dar o trizote, colleche o rancho. E claro, xuntaban un capital moi grande. E que facían con eles? Acumular. Porque eles, os fillos criaban dos outros. Claro, gastos con eles non tiñan. Hai un caso moi bárbaro, que decían de Ramón del Litio, daí da zona da Estrada. Non digo para lá, pero é para lá. Bueno, da zona da Estrada. Ramón del Litio era un home seica, moi inocente.
chamaba llanas a xente que non era así moi experta, dicían que era inocente. E el, por exemplo, chegaba á taberna e chegaba con cara espantada e dicía, que che pasa, Ramón? Pero que tes? Xo veño de cagar, Ramón. E como era despistado, cagaba mirando po aire. E dixo, me sentí como andaba algo nos pés. Dixe, mirei, dixo, carallo, dixo, dous raposos lixando os cordores dos ojos. Era o grau de despiste que tiña, pero din que non hai inocente que non teña o seu acerto. Din dos tolos, non. Pois este home presentouse un día na saída da misa das 12 da mañá e no atrio sin entrar, cando saiu toda a xente, levantou unha mão e dou unha voz e dixe, todos aqueles que votedes mí, mirade como está, que eu este ano non lle vou sachar a ninguén. Porque estaba farto, chamaban, pero despois traballaba todo o día o mellor polo xantar na máis. E el foise dando conta do que era a explotación. E dixo, non quero eu isto para mí. E traballou para o cura da estrada de caseiro, e estando un día Ramón de Liquio, mexando contra a parede rectorada, saleu o cura á ventana, e veu e dixolle desde a ventana, ai Ramón, que pirolaza tes. E contestoulle Ramón, vos tamén a podía ter usted, señor cura, se non estaba podendo.